Moi ben, pois obviamente agradecer moito o estar en este foro, en primeiro lugar a María Loureiro e, por suposto, o Consello da Cultura, da que formei parte e que me sinto como na miña casa. Por lo tanto, o meu agradecemento e a celebrar estes 40 anos e avanzar mellorando. Estou particularmente agradecida porque hai poucos espazos nos que se poda facer un intercambio de posicións desde expertos, institucións e prácticas e experiencias que se teñen que dar a coñecer a pé de obra, non? E pensando poñerlle título a esta miña intervención, pensaba e ao final acababa poñendo cargando e termando dos límites sostendo a vida. Cargando e termando, pero en definitiva sostendo a vida. E traía a colación, traio a colación, como foi o título da entrada de Xoana Torres na Real Academia Galega, que titulaba a súa intervención "As mulleres sostemos a metade do ceo". Sostemos a metade do ceo. E, claro, isto era para límites planetarios. E non sabía moi ben se entraba o planeta na cuestión de soster o planeta. Volverei sobre iso como me interesaba fundamentalmente introducir a perspectiva ecofeminista ou do feminismo ecolóxico e ver tamén que pasa en Galicia, non? E lembraba un texto que foi un dos primeiros textos feministas galegos, o de María Xosé Queizán, sobre a muller en Galicia, e ela se preguntaba quen é e onde está a muller galega. Estamos falando de hai 50 anos, porque me interesa ver este recorrido dos 50 anos. E, evidentemente, pois Rosalía ou Emilia Pardo Bazán, en esos textos que ten que describe as mulleres galegas, ou Rosalía, son antecedentes que tal, pero ela o formula intentando adoptar unha posición crítica co sistema patriarcal galego e meterse con mitos e con ideas de a muller forte, a muller a nai terra, que as ferramentas que en aquel momento disponía, pero que xa poñían o foco na cuestión entre sistema patriarcal, o patriarcado e capitalismo. Ela concluía, máis ou menos, no seu texto, que a muller galega era a do campo e a do mar, que non era a muller urbana burguesa. E analizaba cuestións que son fundamentais sobre a propiedade da terra, a herdanza e o suposto matriarcado en Galicia ou a permisividade sexual. E destos anos é tamén unha canción que aquí esta generación conoce mellor, que é de Fuxan os Ventos e que se chamaba Sementeira e decía o estribillo, que tamén fai 50 anos que da súa posta en escena, que decía sementar, sementarei lo guiño de clarear en tanto no pobo medre un neno, un meniño, un vello e un cantar. Isto, claro,
cando agora falamos de sementes e de sementar, e que é o que se sementa, e esta concepción que María Xosé de Queizán trataba desde a perspectiva das mulleres de cuestionar, e que aquí, por outro lado, se trataba de recoller unha idea de Galicia que respondía a un sistema, digamos, tradicional, cultural, e, por suposto, en ambos os dous casos de recuperación da lingua como unha forma fundamental. Non podo determen isto, volverei despois, porque isto ten que ver ca muda que se produce e que leva a preguntarnos onde están hoxe as mulleres galegas e se son as do mar e as do campo ou se son mulleres rurais, que tipo de mulleres rurais e que hai e de que tipo. Hai tres textos que, bueno, dous son textos, un é unha tese de doutoramento que considero fundamental para ver a evolución en estos anos, e un é o de Lourdes Méndez, que é unha antropóloga que se publicou no ano 80 e algo, non anotei a data, que Cousas de mulleres, campesinas, poder e vida cotidiana, Lugo, 1940-1980. Foi a súa tese de doutoramento, que é o fixo. E aí xa se ve como se vai introducindo a tecnificación e certa, diríamos, industrialización e cal é o papel das mulleres no mundo rural en ese momento. Porque o que estamos falando é de división do traballo, de como se traballa, e estamos falando de relacións de poder e se hai ou non e como se alteran os desequilibrios de poder entre homens e mulleres. Hai outro texto máis, un pouco máis recente, que é o de Julia Varela, A ULFE, Socioloxía dunha comunidade rural galega. E ela acolle a ULFE, que é unha aldea de Chantada, e a través de entrevistas tamén e traballo cualitativo vai vendo como se perdeu e como se vai perdendo ese mundo tradicional galego e como vai desaparecendo o rural. O adeus ao rural, polo tanto, é algo no que levamos desde aquel imaginario mítico dos anos 70, que a transición da idea que tiñamos dunha Galiza dun xeito determinado a situación no que nos atopamos o día de hoxe. A outra é unha tese de doutoramento que non está publicada e que dirixen eu, de Rebeca Raso, que é unha doutoranda brasileña que coñecía moi ben o movimento Sen Terra, dos Sen Terra, e quería facer unha comparación. Bueno, ao final acabou centrándose en algo importante, que é a articulación da xustiza social e o feminismo e os movimentos sociais. E o fixo centrándose na Secretaría das Mulleres do Sindicato Labrego Galego. Por que é importante isto? Primeiro, porque é un sindicato labrego. E iso levaría a moitas discusións e precisións sobre algo que saía esta mañán, que os sindicatos agrarios se opoñen e como interveñen e que cales son as características, non son todos iguais. En segundo lugar, porque desde o comenzo foi dirixido por mulleres e siga a ser a secretaria xeral unha muller. É bastante significativo, non? E logo, porque se introduce na vía campesiña e reivindica a soberanía alimentaria, non? Porque está vinculado con temas de xustiza social. Aquí o papel das mulleres e das labregas vai a ser fundamental, como pasan a organizarse, como e que problemas tocan dentro do secretariado, que cal é a súa xenda, etc. Ben, estas son referencias que veñen o caso para outro elemento importante sobre o que temos que reflexionar
en esta evolución en Galicia, de dónde están as mulleres, cómo se articula os seus espacios, o espacio... Claro, o espacio das mulleres en Galicia foi sempre o da casa, pero a casa con mayúscula, non a casa, espacio, edificio, que é como nos falamos. É dicir, o sentido, e non podo determe aquí, do que supón a casa e a súa articulación e o seu papel nese... Claro, se hoxe vemos nas aldeas, casa a casa, o único que queda é o nome. Non queda a referencia dos espacios e de como se articula privado-público e a toma de decisións. Ben, por suposto, non podo entrar tampouco en todas as loitas e o protagonismo das mulleres que está ben documentado e aquí Encarna ten contribuído tamén a estar en primeira fila nos momentos decisivos, pois, por exemplo, en Corobas, por exemplo, Xove, con toda a cuestión nuclear, Valdallo, bueno, esos fitos que están aí e que non podo decir. A cuestión, entón, 50 anos despois de todo isto, onde están, e, sobre todo, a mí me preocupa, e eu avanzaba pola mañán, que podemos escoitar. O abandono do rural e como as mulleres galegas están afectadas ou non por ese abandono do rural. Antes de chegar aí, diría que quería facer unha precisión a propósito desto dos límites. Eu son de filosofía e, claro, de límites, dende os límites da natureza e a preocupación pola natureza dos físicos, fixoi, gregos, hasta a filosofía, pois levamos moitos anos, en cada momento, lidiando con estas cuestións. E hai unha cuestión fundamental, que é os límites humanos. A finitude, a fragilidade, a vulnerabilidade, eso está sempre presente. Cando muda realmente esta idea dos límites ou adquire unha nova concepción, co paso dunha concepción organicista a unha mecanicista e ca modernidade. E aí a natureza aparece como algo que hai que explotar, que se pode explotar, que hai que dominar, aí está desde Bacon a todos os que o siguen, e, polo tanto, diríamos que aí comeza esta idea de que non hai límite, que se pode tratar a natureza, dominala e todo aquilo que se considera natural. E, polo tanto, aquí entra o debate ecofeminista, feminista e ecofeminista, que é o que ven a decir, que hai unha analogía entre e unha mesma, digamos, práctica e teoría entre a feminización da natureza e a naturalización das mulleres. E o que os une é a lógica da dominación. Se pode explotar a natureza e se pode explotar as mulleres, oprimir as mulleres e, polo tanto, establece ese vínculo entre feminización da natureza e naturalización das mulleres. Non podo entrar en estas cuestións, pero logo se pode volver. O que sí me parece importante é que, cando falamos de límites, os límites, quen os establece? Como se establecen? Oxe, pois falamos dos límites planetarios. Por que? Porque hai un grupo de Estocolmo que fala de resiliencia, que é un termo que ven precisamente da ecoloxía e da física, pero curiosamente agora se traslada ao ámbito dos asuntos humanos. Eu non me gusta a palabra resiliencia. Para os materiais, sí,
para as persoas falamos de resistencia. E resistir non é só nun sentido peyorativo. A resistencia ten forza para actuar. Cando dicimos que algo ten unha resistencia, non é no sentido de algo que aguanta simplemente, sino que tamén impulsa ou pode impulsar. No campo ecofeminista, isto o teñen moi claro. Eu escoitei a unha activista latinoamericana decir: estamos fartas de loitar. Non é solo protestar ou loitar. Eso consume enerxías. Adiquemos as enerxías a facer resistencia, pero poñendo, digamos, actuando e establecendo novas prácticas. E moi brevemente, para entrar xa en esta cuestión da xustiza ambiental, do ecofeminismo, a mí me planteaba dúbidas esto dos límites planetarios. Sobre todo porque hai 50 anos, como sabedes, houve un informe famoso do Clube de Roma dos límites do crecemento. As palabras están cargadas, todas. Entón, temos que saber cal é o noso vocabulario e por que en determinados momentos se emprega un vocabulario e non outro. E mesmo como un vocabulario que inicialmente nos pode parecer fundamental e que é emancipador, se pode volver contra aqueles mesmos que o propuseron. Os límites do crecemento, en aquel momento, parecía que había un consenso político e científico bastante claro. Xa se decía que os recursos eran finitos e, basicamente, había acordo en que o crecemento económico e o crecemento demográfico non podían ser soportables para o futuro. Insisto no da cuestión demográfica, porque tamén é unha cuestión paradóxica, porque nos están dicindo que baixa a tasa de natalidade e ao mesmo tempo vemos que aumenta a tasa de mortalidade. E vemos que exponencialmente, efectivamente, hai un crecemento demográfico que non fai falta máis. Non vai haber posibilidades de que vivamos todos en este terreno. Claro, sempre podemos facer como estos capitalistas que esgotado este planeta, creo que era Adrián o que o decía pola mañán, pois entón vamos a colonizar outros. Sí. E para eso non fai falta máis. Xa empezamos co turismo, e o turismo xa sabemos que hoxe é unha das vías fundamentais para o mercado. Pero iso vai a ser para uns poucos solos. Unha das primeiras filósofas ecofeministas, Val Plumb, que morreu, nova, utiliza unha metáfora que a mí me gusta utilizar, usar sempre. Ela utilizaba para describir a situación nos anos 90, era a metáfora do Titanic. Bueno, vamos a supoñer que os hubera un iceberg, porque están derretíndose, claro. Pero vai o Titanic, e que pasou cando foi o Titanic? Pois que saíron as mulleres e os nenos primeiro. Eran ricos, os que estaban no Titanic, non estamos falando de tropa, de plebeios. E ela di, hoxe, o Titanic, os que saen primeiro e deixan que se hunda isto, son eses poucos ricos que saen e deixan que as mulleres e os nenos e todo o personal se hunda. E iso foi o que pasou en estes 50 anos. Por que? Porque pasamos dos límites do crecemento ao crecemento dos límites, que non é o mesmo. E foron crecendo, por que? Porque se consideraba por un capitalismo que vai cambiando, un capitalismo que pasa de ser capitalismo industrial a ser capitalismo financiero, de un capitalismo global que se carga, e se decía que se cargaba a soberanía nacional. O digo pensando en todas estas cuestións de xeopolítica que son fundamentais
pero que temos que ter en conta que supuse a globalización e como se hace fala de que a globalización neoliberal está en crise. E así podemos interpretar que algúns países retomen a soberanía nacional e digan hasta aquí chegamos e punto. Entón, vivimos un momento complexo, pero temos que saber de onde veñen estos lodos. Por lo tanto, pasamos de aqueles problemas do crecemento económico e demográfico e, ademais, houve un debate moi interesante porque abriu a cuestión, diríamos, ecolóxica e medioambiental ao debate público, ¿no? E político, científico, etc. Claro, o primeiro problema que había aí era a da xustiza entre países ricos e países pobres. Porque en ese momento, e a cuestión demográfica, en donde vai medrando? Pois nos países pobres. Por eso hai fame, por eso... Claro, para a perspectiva feminista, está claro que a cuestión demográfica é un tema fundamental. Entre outras cousas, porque houve esterilizacións masivas de mulleres sin o seu consentimento e a utilización de anticonceptivos está demostrado que provoca moitísimos problemas de saúde e que non lle interesa a ninguén lle interesou investigar eso e que houve que esperar. E aquí, de alguna maneira, o que se viña a decir é que non se lle podía decir aos países pobres que tratasen de vivir polas posibilidades menores, dado que os países ricos excederan. Bueno, a crise do 2008 é clave. Vivíamos por encima das nosas posibilidades. A pregunta é quen vivía por encima das súas posibilidades. E como intentamos non vivir. Por lo tanto, esta idea de crecemento dos límites que leva a isto dos límites planetarios é que vemos que os límites crecen, pero nun sentido que non é máis que un sentido do límite, que é cruzar fronteiras. E se están cruzando fronteiras que levan ou poden levar a cambios irreversibles. Leín por algún lado que isto de chamarlle planetarios era un cambio para ser menos antropocéntricos. Eu teño as miñas dúbidas que ese sexo criterio. Por que falamos de límites planetarios? O que me interesa resaltar é, e no que eu podo contribuir pola miñas referencias teóricas e pola miña investigación, é que temos que saber quen fala. Si falan os expertos, si falan os cidadáns, si falan as mulleres gandeiras, ou quen fala por elas, quen fala por quen. E, sobre todo, si nos preguntamos eso, temos que escoitar. E escoitar significa unha linguaxe que non é, en principio, a linguaxe científica, podería ser a científica, porque hai, como sabedes, todo un movimento da ciudadanía para que os expertos den e rindan contas e de científicos que consideran elementos participativos e nas institucións igual, non? Por exemplo, na FAO me pregunto quenes participan na FAO, si son representantes do goberno máis expertos elexidos, que grau de participación hai de grupos, de aldeas, de povos, de asociacións, etc. Por lo tanto, a mí o que me importa é que escoitar o que introduce e que escoitemos o grito das injustizas, que só podemos facer, porque cando falamos de xustiza ou injustiza, o que estamos falando é non de desgrazas,
non de accidentes, senón de aquello que é generado polos propios humanos e que sabemos distinguir moi ben cando se trata de unha desgraza ou cando se trata dunha injustiza. Con todo, aínda hai límites. Por exemplo, Rousseau, que era un naturalista, ten botánico, Rousseau xa decía que o terremoto de Lisboa, que fora importante, pero se avisaba de que había influencia humana, que se cometeran erros. E, polo tanto, que o terremoto foi máis grande por esas intervencións. Non? Entón, hai e houbo indicadores e sigue habendo das diferencias entre accidente, desgracia ou unha tragedia. Por qué? Pois porque somos humanos e non podemos calcular e predecir todo o que vai a ser nin todas nosas accións. Por lo tanto, a mí me pon moi nerviosa a linguaxe da seguridade. Seguridade alimentaria e seguridade cidadana. Por qué? Porque ten un elemento securitario que o que fai é cargar as tintas sobre, diríamos, aqueles elementos que non son participativos e cada vez levan a elementos máis reguladores e máis xurídicos e menos políticos e menos de intervención. E, sobre todo, e se algo se ten demostrado, é que non se pode calcular todo, nin o ámbito humano, nin o ámbito natural, para entendernos. Quen iba a decir o da pandemia? Claro que había indicadores, pero nos pon na tesitura de que hai unha especie de bicho que isto das fronteiras non entende. E, sí. Bueno, non vou a ir por aí porque vou a pasar a última parte únicamente ás cuestións de xustiza e de xustiza é fundamentalmente dar voz e escoitar a quen está demandando, a quen está sufrindo e a quen está tamén dando alternativas e que eso é o ser humano. Non ese transhumanismo que, e o melloramento que pretende que podemos mellorar e mellorar. E a innovación e a confianza na innovación, eu non son tecnofóbica nin anti-innovación, todo o contrario, pero confiar na innovación con cartos significa que eu poda prolongar a miña vida pero outros non, ou que eu poda modificar xenéticamente os meus xenes para que a miña filla teña os ollos X mesmo blancos, pero outros non. E aquí hai un problema de monetarización. E isto afecta fundamentalmente a visión ecofeminista. A visión ecofeminista, que é amplia, e aquí poderíamos falar de feminismos comunitarios, de feminismos populares, de ecofeministas, de feministas ecolóxicas, feministas ambientalistas, como en todo ámbito, hai diferencias, pero hai un punto importante que están sostendo a vida. Son as mulleres as que levaron a carga e as que levan a carga e as que están pagando e sufrindo a crise medioambiental. Cando se inicia en Estados Unidos o movimento de xustiza ambiental, son fundamentalmente as mulleres negras que están que se levantan contra os problemas de saúde xenerados polas basuras e polo como lle pasan todos os contaminantes aos guetos ali.
E se pensamos en India, e unha das ecofeministas máis coñecidas, que é Vandana Shiva, fala da biopiratería. Ela foi, e ademais utilizou instrumentos, contra as patentes que pretendía Monsanto de patentizar, porque é patentizar a vida, non é só a semente. E aí están as mulleres indias, as mulleres chico, aí está o cinturón verde, eso non se ve. E hoxe, por exemplo, en Latinoamérica, hai unha cantidade de mulleres que están termando dos límites. Por qué? Porque se están xogando a vida contra o extrativismo petroleiro, o extrativismo mineiro, contra a agricultura industrial, pero dunha forma na que se xogan a vida. E non só no sentido, digamos, de que ven como se perde a súa forma de vida e non teñen máis sustitución que a monetarización. E como eso leva consigo, como se rachan comunidades e entra a prostitución, entra o narcotráfico, porque aquí un dos elementos que non se tocou e que afecta a todas estas cuestións é o narcotráfico e a súa ramificacións, no, que están incrustados en moitos estados, e no aparato policial, etc. Entón, non é esa unha economía que temos que deixar de lado. As economías ilegais hoxe moven moitísimos cartos. Ben, moi rapidamente, porque me vai a matar María. Que pasa que as mulleres galegas no mundo rural. Por que falamos primeiro? As mulleres no mundo rural non son solo, e se poñedes en Google, muller rural, sae sempre labregas e gandeiras. No mundo rural hai mulleres en todas as digamos, profesións, estancias. E a hora de planificar o rural, temos que ter en conta que esa variedade e tamén se hai parte de mar, que mulleres hai, dicir que non hai unha muller rural. A maiores é moi discutible hoxe o concepto de rural. E en Galiza, pois eso o vemos claramente, non? Que é rural urbano. Hai unha profesora, Fátima Cruz, que ten traballado sobre mulleres rurais, e ela utiliza o concepto de urbano-normatividade. Eso é contra o que temos que ir. É dicir, que o patrón de articulación no ámbito rural non pode seguir o patrón de urbana normatividade. E en Galiza tive a experiencia con mulleres labregas que con estudio retornan ao campo e pues, para horta, para apicultura, para... E a verdade non é nada paradisíaco, porque hai esta idea neorural que tamén se fomentou moito co COVID de traballar no campo, claro, hacer mermeladas, con perdón, claro, pero eso é traballo. Non só que sea mal pago, sino si estamos dispostas a volver, a entender que hoxe para vivir no medio rural urbano, porque eu creo que non hai rural, hai problemas de mobilidade. E para as mulleres é fundamental ter un coche. Por qué? Porque teñen as cargas familiares. É dicir, a muller é a que cuida, a que ten que levar os críos, a que ten que cuidar os vellos, leválos á cabeza de comarca para cuestións de saúde, e seguimos con problemas de cotitularidade, o que se aprobou é moi difícil,
sobre todo, pensade tamén que moitas das explotacións a muller normalmente leva a explotación ou pode levála porque o home traballa fora ou a viceversa. Que traballen os dous é complicado. Non hai unha fórmula, etc. O mundo rural está masculinizado. E, por exemplo, nas comunidades de monte, as mulleres novas que queren entrar ven como a súa palabra e a súa voz non se quere escoitar. Nena, ti cala, ti de que non tens nada que decir, e eso sigue, e é importante tenlo en conta. Non digamos xa a situación de mulleres separadas, con sistema de control social, que non hai transporte público, que en cada casa ten que haber un coche casi para cada maior de 18 anos, e que o desmantelamento de todo o que non é as cidades vai contra as mulleres, para decirlo rápido. Con isto remato, porque habería máis cousas. O que me interesaba destacar é que, a pesar de todo isto, en Galiza temos experiencias de mulleres que deciden estar no mundo rural, que deciden ir contra ou practicar unha agricultura ou gandería ecolóxica e que teñen moitos problemas para ser nais. Claro, aquí estamos no problema demográfico, non? E víamos pola mañán como lactancia materna. Sí, claro, lactancia materna. Ben, remato porque podo logo dar. A crise e o que estas mulleres organizan son novas experiencias, articulan redes e o que poñen de manifesto é algo que ven dicindo o ecofeminismo e o feminismo e que hoxe, despois da COVID, quedou claro. Estamos ante unha crise dos coidados. Exactamente. E esa crise dos coidados significa que producción e reproducción, e entendendo por reproducción non só a reproducción biolóxica, senón a reproducción social, esa reproducción biolóxica e social estivo cargando sobre as mulleres con traballo non pago, e son as mulleres as que, a través desas redes e esas novas experiencias, están termando dos límites. Recoñecer ese protagonismo é o que me parece a min que é importante e que nos leva a pensar que esta non é unha crise só económica. Esta é unha crise de reproducción social, é unha crise de cuidados, é unha crise xeopolítica e, polo tanto, non é cuestión de pesimismo. Eu creo que cando estamos ante unha crise móvese o ficheiro e se reparten outra vez as fichas. Entón, o que temos é que estar para que esas fichas se movan en unha dirección e non en outra e ofrecer esa resistencia activa que se está facendo e que ten protagonistas. E o que hai que ser claras. E iso é o que aportan e aportaron e siguen aportando as mulleres, e iso non se visualiza ni no ámbito institucional, ni, salvo con programas retóricos de desarrollo, género e demás, e non se ve nos expertos científicos, algún sí, ¿no? Pero iso non é poñer ciencia e género, ou, estamos de acordo. Senón como se introduce, non? Por que aparecen esas sementes, por que quenas as flores, esas que desaparecían, sí. Todas esas cuestións, e eso creo que é un elemento que xa non ten volta atrás. Podremos ir... Pues con esa reflexión, bueno, se te parece, María, pasarme. No, moitísimas grazas.